Ola, chámome Xan, teño 8 anos e o que máis me gusta do mundo mundial é pintar. Cando pinto, todas as miñas ideas toman forma, nútrense de cores e falan no papel. A miña nai di que o fago mellor que Velázquez. Continúo. Que eu quero ser como Picasso e facer cadros tan deslumbrantes como Guernica, como a rapaza diante xunto ao espello e os tres músicos. Vale, tócame por fin. Pois eu son Celtia, a súa irmá pequena. E adiviñades, tamén encántame pintar, pero eu non quero ser como Picasso, nin Van Gogh, nin Rembrandt. Eu quero ser Celtia, unha artista. Inspírome moito en Maruja Mallo. Ela e Frida Kahlo son as miñas pintoras favoritas, pero fai pouco descubrín a Remedios Varo e tamén tenme enamorada. Si, Celtia, Lingüeretas, vaio gran, di, cóntalles por que estamos aquí. Estamos aquí porque perdimos as nosas cores e precisamos para, xa sabedes, cousas de artistas. Esas cores son as mellores de todas, fáciles de aplicar, non pesan, e grama cromática amplia. Son as mellores cores de todas. Se alguén as ve ou sabe algo delas, que se poña en contacto con nós, está claro? Veña, xa está. Ahora mando o vídeo polo grupo da familia. Seguro que mañá xa atopades as vosas cores. Agora á cama. Pero, se non aparecen. É o fin. Non o vedes? Acabo de dicir que á cama. Non me fagades sacar a pantufla. Ola, Xan e Celtia, son o Craión Vermello. Temos que falar, non sodes vos, son eu. Estou canso. Facédesme traballar moi duro. Son a cor das mazás, dos camións de bombeiros, das fresas e todo aquilo que sexa vermello. Traballo ata en vacacións. Si, vacacións de Nadal. Odio o nariz vermello de Rudolf, pero que máis detesto e que me asocian ca emoción da ira. De verdade, eu teño sempre cara de enfadada. Queréisme dicir algo? Atrevédevos. Va, veña, panda de miñocas, furabolos. Queréisme dicir algo? Decídemo a cara, co vermello é a cor da ira, que eu teño problemas ca ira. En fin, estou en folga, non pinto máis, que non pinto máis. Ola, sou o Craión Violeta. Si, o que sempre pintades paos dragóns, paos gorros máxicos, as bandeiras anunciativas do 8M. Pero estou cansa. Eu quero que gastedes a miña fermosa cor noutros obxectos. Por exemplo, o ceo porque non é violeta. Ou as gaivotas, ou as olas do mar. Non, a miña cor non ten que ser paos dragóns nin paos gorros máxicos. Que non, que non, que non me dá gana seguir. A miña cor tendría que ser pa experimentación. Non, a miña cor ten que ir da man da tolería. Ala, vou unha folga. Hola, son o craión amarelo. Máis alto! Hola, son o craión amarelo. Alí na recámara dixéronme que me tiña que queixar. Espero que non o tomedes como algo persoal. Estiven reflexionando moito e a verdade es que estou un pouco farto. Non me gusta ser a cor dos plátanos. Sabedes o difícil que é? Ser unha cera amarela cando eres alérxico aos plátanos? Soño con plátanos. Soño con plátanos xigantes que me queren comer. Sabedes o difícil que é ser unha cera amarela cando eres alérxico aos plátanos? Soño con plátanos, soño con xigantes que me queren comer. E me parten nunha media cera, afiada por diante e por detrás. Sabedes o mal que estou pasando? Parade xa! Paro eu! Eu tamén estou en folga. Ola Xan, hola Celtia. A verdad es que eu non me recoñezo. Non chego nin a negro nin tampouco a branco. E aínda por riba só pinto baleas, elefantes. Son elementos moi grandes. Sabedes o canso que remato eu despois de enxer o cos baleiros? Son elementos moi grandes. Grandes, grandes, non podo máis. Non podo máis. Non sei quen son, a onde vou, de onde veño. Entón, por iso, eu preciso unhas vacacións. Ah, digo, estou en folga. Hola Xan, hola Celtia. Non esperaba que todo isto se fora así das mans. Estou moi triste. Seguramente esteades traizoados. Todas as cores saben que eu, o azul, son a vosa cor favorita. Bueno, era. Disfrutei moito coloreando océanos, mares, ríos, lagoas e regatos. Ahora entendo que o color azul é a cor da tristeza. Toda esta dor e lágrimas son azuis. Non sei cando vai rematar esta situación. Non me cambiedes, por favor. Son o que son gracias a vós. Non esquecerei todas esas pinturas, ese amor, eses afialápis que tanto me gustaban. Algún día poderedes entenderme. A miña cor son as... A miña familia son as cores. Verei e chamarei. Boa folga, chai. Como que chai? Hola, sou o craión negro. Vermello e Violeta foron os que me falaron desta folga. A verdade é que non dubidei moito, porque vós usadesme para colorear pelo, o pelo, é que non vedes todo o meu potencial. A verdade é que non o quería dicir eu, pero son a mellor de todas as ceras, a máis intelixente e a que mellor viste. E vós usádesme para colorear o pelo, o pelo, é que non vedes toda a beleza do negro? E vós usádesme para colorear o pelo, o pelo. Estou cansa, necesito tomarme un respiro. Ah, e unha última suxestión. Se Arco da Vela teñírase completamente de negro sería moito máis bonito. Ala, voume, estou de folga. Hola Xan e Celtia, a verdade é que eu tentei que isto non ocorrese, desaparecer sen máis, sen dar ningún tipo de explicación. Non sei, a verdade é que estaba contento. Son a cor do sino, dos dinosaurios, dos crocodilos, das árbores, das ras. É o meu favorito. Son a cor da calma. Son a cor da calma e da esperanza. Que bonitas emocións teño eu. Oh my God. Eu teño esperanzas de que todo volva a ser coma antes e que pintemos xuntos marabillosos cadros e retratos. Todo isto axudoume a saber que son débil. Cedín eu tamén que estou en folga. Que estou en folga por pura presión. Sinto, non quería. Creo que ia a cor mellor parada, pero a vida ás veces non é de cor verde. Adeu. Ola, son o craión laranxa. Síntome un pouco na sombra do craión amarelo. Sei que aquí todos somos amigos, pero son sempre o seu segundo. O sol de que color é? Amarelo. E os raios de sol así laranxas. Non estaredes vos equivocados. O sol é laranxa, laranxa. Empezo a querer esnaquizar o color amarelo. O vou facer. Total, ninguén darase conta. Espera, estou falando en alto. Agora tamén teríame que desfacer da cámara. Ops, e de todas as persoas que me están escoitando. Bueno, logo lle pregunto ás voces que falan na miña cabeza que facer. Agora, por que estaba aquí? Ah, sí, pola folga. Acepto ser a cor das chamas do lume, pero non paso que o sol sexa amarelo. Eu tamén participarei na folga. Vémonos ou non. Hi, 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 hi. Ola rapaces, imaxínome que xa estaredes ao tanto da noticia da folga e que, como era de esperar, o craión marrón claro tamén se une. A verdade é que todo isto da folga sírveme de excusa para queixarme. Estou farta, farta de que me chamen cor carne, cor oso ou café claro. Pero vamos a ver, o caso a pel ten só unha cor? Ou os osos son marróns? Ou cando pides un café, dis un café claro, por favor? Claro que non, chamemos cada cousa polo seu nome. Eu son Beis, Beis. Gústame o meu nome e a xente non mo pode cambiar. Estou en folga, espero vervos pronto. Xa Celtia, eu tamén estou farta de ser a cor das flores, dos corazóns de San Valentín, dos xados de fresa. Xa está ben. Tantos corazóns, tantos corazóns. Non vedes como non existe? Bueno, quizá falo un pouco desde o rancor. Podédevos creer que onte tiven unha cita co craión vermello e aínda non me chamou? Pero este firulai, de que vai? Crese rato e non chega a ser cera. En fin, non quero pintar máis corazóns, non me identifico con esa cor. Ui, espera, éntrame unha chamada. É o craión vermello. Bueno, quizá algún corazón máis podo pintar, pero ata o momento apúntome á folga. Chaito! Ola, Xan e Celta, a verdade é que eu tamén estou farto por falta de uso. Que teño de malo? A verdade é que podo ser a neve ao fondo dos ollos ata a luz solar. Pero son unha cor esquecida e nunca me afías. Algunha que outra vez podedes utilizar un papel en negro para salir en escena. Sempre me quedo no peirao. Síntome só e nadie me ve. Espero que esta folga os haya ayudado a abrir os ollos. Resistencia Craión. Resistencia de folga. Oficialmente. Resistencia do Crallón. Resistencia Crallón. Oficialmente vou de folga. Ui, aquí non é. Ola, son o Crallón Salmón. Son pelluzuda beix, pero eu me caracterizo por ter tonalidades máis rosáceas. Eu tamén formo parte da folga e vos estaredes preguntando por que? Sinxelo, teño nome de peixe. Creo que o pouco máis hai que argumentar a iso. Teño o nome dun vertebrado con escamas que respira por branquias. Esto non me representa en absoluto. Non podo máis con semellante acoso. Hoxe alzo a miña protesta. Resistencia, crallóns! Ola rapaces, que pasou? A que isto non vos fai ningunha gracia? Pois a mí tampouco me fai ter que pintar cacas. Acepto ser o cou nos ollos ou nos pantalóns, pero en serio, son o cou das cacas? Non estou disposta a pasar por isto. Cando vin a Celsia dibuixar aquel canciño inocente, ai, que bonito lle quedou, pero cando ti, Xian, dibuixaches ao lado unha caca. Ai, ese momento xamais o esquecín. Ese día perdín a miña honra. Merezo máis. Estou en folga. Ninguén sabe o que ten ata que o perde. Andaré con o ollo. Camaradas, compañeiros de caixa. Son o Craión Verde Olivo e para min será todo un placer dirixir esta folga. Verde oliva! Verde oliva! Verde oliva! Verde oliva! Tendo en conta todas e cada unha das vosas xusticións e preocupacións. Nós merecemos isto que estamos a vivir. Merecemos un trato digno, responsable e coidadoso. Non podemos aparecer tirados debaixo do sofá, ou o mesmo debaixo da cama, ou mesmo esquecernos na escola. Sen nós, os papeis non falarían, as paredes non estarían cheas de cores, e as non tomarían nin direccións nin formas. Cantade comigo, cos craións, máis educación! Cos craións, máis educación! Cos craións, máis educación! Cos craións, máis educación! Veña, seguídeme! Veña, seguídeme! Metédevos debaixo da cama. Cos craións! Veña, veña! Veña! Máis educación! Veña! Cos craións! Veña! Educación! Veña! Cos craións! Máis Vamos! educación! Cos craións! Vamos! Máis educación! Vamos! Cos craións! Vamos! Educación! Veña! Cos craións! Veña! Educación! Cos craións! Máis educación! Ah. Oh. Tiven un soño rarísimo. Eu tamén tuve un soño cheo de cores. Espera un momento. Aí están as nosas cores! Vamos contarlle, mamá. Xa podemos crear o noso mundo. Esto non acaba aquí, continuará.